Pois seguimos na mañá, na terraza desta mañá de venres en Radio Culleredo e agora me cae un pouco a baba porque imos falar dun éxito que ten un programa que emitimos aquí que ademais nas redes sociais pois está a petalo como é Saúde e Conciencia. E hoxe os nosos compañeros, bueno, parte dos nosos compañeros do programa, neste caso están Glenda Rodríguez e Tino Pérez, están en Pontevedra nun congreso que organiza dentro do seu programa de actividades comunitarias a Sociedade Española de Medicina Familiar e Comunitaria. O congreso, se non o digo mal, comenzaba onte, remata hoxe e se enteraron de Saúde e Conciencia, do éxito que está a ter o programa, gustoulles e lles ofreceron pois participar no congreso. Ali se atopa en Pontevedra Tino Pérez e Glenda Rodríguez. Glenda agora está firmando autógrafos, creo. Tino Pérez, que tal? Moi bons días. Hola, bons días, Fran, así é, Glenda está firmando autógrafos ahora mesmo. Bueno, está tendo a xente, porque a verdade é que é unha mesa que está tendo moitas visitas. Bueno, a vos, que vos pasa pola cabeza e polo corazón, Tino? Levamos un ano máis ou menos na emisora con vos, primeiro con, bueno, pues con unha experiencia piloto que tuvimos e logo co formato actual. Isto é un apoteose, non? Pois mira, para nós é unha... Primeiro, a experiencia da radio é unha experiencia maravillosa. Temos que dar as gracias a ti, ao Concello, máis aos ouvintes, porque son os que un pouco mantenos no fío este de seguir traballando, de seguir facendo cousas. Deunos a vida, parecenos un formato maravilloso. E aquí estamos vendo que ten moito éxito tamén no Congreso. Vemos que chega moita xente á mesa, porque realmente é un pouco o que busca isto, non? Buscar a saúde comunitaria a través dos medios de comunicación, e que mellor medio que o da radio. Vos estades, Tino, perdona, vos estades no que chaman a comunifeira, é dicir, unha serie de stands con institucións e entidades relacionadas un poquinho con todo isto, coa divulgación, non? Exactamente. O Congreso ten os seus exposicións, comunicacións, os seus talleres, e depois hai unha serie de mesas ao longo da fachada do Congreso, dentro do edificio. E ali hai varias mesas de xente que se dedica a facer algún tipo de actividade comunitaria de interese general. En esas estamos, deixándonos unha mesa a nos, esa che digo, está moi concurrida, ven moita xente a preguntar, é moi interesada no que estamos facendo, porque a verdad que isto de divulgar non só ciencias, senón tamén os recursos propios locais, pois ten moito interés, porque eso é un xeito distinto de facer comunidade, non? De facer este tipo de saúde comunitaria. Decías que vai moita xente nova, antes de falar un poquinho da entrevista, non? Decías que vexo moita xente, moita participación e moita xente nova, imagino, como público e tamén como asistentes profesionais ou relacionados, non? Sí, estamos vendo que os máis dos asistentes a este congreso é de xente moi nova, de xente, eso, rondando, estou vendo que son o avó daqui. Bueno, non o digas en alto, non o digas nada. E despois, eso nos danos moita esperanza de ver que o pulo desto da saúde comunitaria está se producindo en a xente máis nova, que son profesionais sanitarios, quero decir, aquí o que máis ven son médicos e enfermeiras, non? Estes congresos, vemos que hai xente moi nova que ten moito interés en promover este tipo de saúde, non? Que ao final é a base da saúde, a comunidade. É certo que, neste caso, o éxito da asistencia a un congreso orientado moito aos profesionais, non ao sector, a persoas que traballan neste eido, pero o certo tamén é que o programa o escoita moita xente, iba a dicir eu, civís, por dicirlo de algún xeito, cidadáns, veciños e veciñas que lles interesa o tema da saúde. Como explicas precisamente que un programa como este teña ese éxito? Hai moito interese pola saúde e pola cultura, que vos falades moito deso nos programas e sobre todo cando puxemos sobre a mesa a idea de facer o programa, vos falades moito deso de difundir a cultura da saúde, o benestar e da cultura da vida saudable, non? Sí, bueno, a ver, as tendencias ahora estamos vendo aquí no Congreso
é que máis que atallar as enfermidades, o que pretendemos é que non empecen a producirse, non? E o xeito de que as enfermedades non aparezan é traballadas antes de que se produzan. Entón, como traballamos eso? Pois con medidas preventivas. As medidas preventivas non son máis que ter unha vida saudable, o máis saudable posible, e promover hábitos de saúde. Eso faise antes de estar enfermo, non? Non hai que chegar a tomar os medicamentos, hai que evitar ter que chegar a tomalos. O xeito de facelo non é individualmente a cada paciente, porque senón, quero decir, un a un sería moi costoso, sería moi laborioso, e facelo de un xeito comunitario, e facelo a través de medio de comunicación, para que a xente aprenda a cuidar, a prevenir este tipo de enfermidades, pois vemos que o xeito máis adecuado, máis fácil, e incluso a nivel social o máis económico, non? Evitar que cheguemos a ese punto. E iso na práctica diaria do vosso exercicio profesional o notades? A xente está máis hoxe en día, digo, pues, con relación a uns anos antes, está máis concienciada ou nos falta ainda? No, sí, eu penso que cambiou muitísimo o perfil da xente. Nos vemoslo, a ver, xa non na xente nova, tamén na xente maior, vemos que a xente está muitísimo máis concienciada de que o que hai que facer é cuidar a saúde antes de tratar a enfermedade, non? Subémolo, pois, pero todos os días na consulta. A xente ven a pedir consello para manterse saudable, non? Creo que comentamos antes, a esperanza de vida aumentou, está nos 83 anos nos homes, 76 nas mulleres, me parece que está ahora. Esa esperanza de vida, non queremos unha vida máis longa, queremos unha mellor vida, non? Porque, sí, vivimos máis anos, pero vivir máis anos enfermo, pois é unha textura. Ao final, preferimos o mellor, pois eso, ter esa longevidade, pero esa longevidade saudable, non? Chegar con boa calidade de vida a esos anos. Tino, aparte do éxito que está a ter o voso stand, que, bueno, pues nos o facemos un poquinho noso tamén, non? Estamos moi orgullosos de estar aí representados por vos, pero que é o que máis te está a chamar a atención? Algún stand, algún posto que te gustara, algunha idea, algunha proposta que te sorprendera ou que te chamara a atención especialmente? Sí, ahora que o dis, chamoume moitísimo a atención, me pareceu unha iniciativa moi boa, unha comunidade de veciños. Unha comunidade de veciños de un pueblo de aquí de Pontevedra que ten un stand porque eles tamén se preocupan pola saúde, están facendo desde a comunidade de veciños actividades para mellorar a saúde da xente, da súa contorna, non? Promovendo actividade física, promovendo dieta saudable, dando consellos desde a propia asociación, o sea, unha asociación de veciños que hasta ahora as comunidades de veciños pois facen actividades de baile, pandereta ou que sei, ou alfarería, pero non de saúde, non? Chamou moita atención ver que as comunidades de veciños tamén queren participar deste xeito nos seus eidos, non? Nunca mellor dito, saúde comunitaria. Sí, creo que precisamente de eso vai o congreso. Por certo, Tino, xa para rematar, non vos marcharedes a outra emisora, ahora que sodes famosos? Non, noso corazón está aí. Bueno, pero a carteira, a ver. A ver, non hai carteira que pague isto. Así me gusta. Xa vos lo digo. Así me gusta, Tino. Bueno, pois... Facedes por nós, vos e os que nos escoitan, porque ao final non teria ningún sentido facelo se non houbera xente detrás das ondas, non? Pois a Tino Pérez e a Glenda Rodríguez está, bueno, se lle vai quedar a man de asinar autógrafos, mal, vai vir con un esguince aquí. Bueno, e tamén a Martín, que non pode estar porque está de baixa. Martín está onde debe estar, cuidando a prole agora, non? Xusto. Creando comunidade. Eso. Pois, bueno, o éxito dos tres. Vos nos queremos, hoxe, pois agradecervos públicamente que contedes con nós para poder poñer en marcha o espacio e que, bueno, que siga moito tempo. Que esteades aí moi ben, que disfrutedes deste momento, que xurdan ideas de aí, seguro que van xurdir cousas boas para o programa e para vos, e aquí vos agardamos a semana que ven.
xa sabedes que sodes vos os que nos estedes aquí, tanto os ouvintes como a radio, como o Concello. Moi agradecidos de permitirnos pois facer o que nos gusta, non? Que é traballar para a saúde da xente. Tino, un saúdo, enhoraboa e moitas gracias. Moitas gracias.